A Mesa pola Normalización Lingüística continúa coa súa campaña para reclamar unha canle da Televisión Pública Galega para a cativada. A recollida de sinaturas chegou hoxe a Pontevedra. Que é verdadeiramente urxente que o galego chegue ás crianzas. Agora mesmo estamos ante unha perda da transmisión xeracional do galego moi importante e creemos que é vital que a lingua siga chegando aos nenos e ás nenas para normalizala. A idea de recuperar o Xabarín Club e estendelo 24 horas parece que gusta, tanto que a Mesa leva xa recollidas unhas 30.000 sinaturas no ano que leva a iniciativa en marcha e que se entregarán no Parlamento de Galicia. A campaña está tendo boa acollida porque xa o Xabarín activo no seu momento, coa xeración que seguiu a súa programación, que agora mesmo perdeu moitísimo contido, entón segue habendo ese vínculo co Xabarín e ver a necesidade de que volva a ter unha programación importante, pois a xente reclama realmente. Segundo Sabela Barás, o 4,6% da programación infantil semanal está en galego, porcentaxe que cae ata 2,7% na fin de semana. As outras linguas oficiais si que a teñen, o español tamén, entón é urxente que nós tamén a teñamos, necesitamos contar con ela. A iniciativa reclama tamén ao Goberno do Estado que Radio Televisión Española emita todos os seus contidos con opción dobrada ao galego na programación da súa canle infantil e xuvenil Clan.